O láser do animal CSI para poder saber quen é o culpable dele. Estamos no Departamento de Anatomía Patolóxica. Somos o grupo CSI. Acaba de chegarnos un leitón morto ao noso laboratorio e debemos averiguar urxentemente cales foron as causas da súa morte. Procedemos a realizarlle unha necropsia. Bisturí, pinzas, tesoiras de precisión, martelo, cicel e... acción! Entendemos que se trata dun porquiño recén nacido, pois aínda ten o cordón umbilical rosado. Tamén percibimos que os seus pulmóns non tiveron a oportunidade de respirar porque non contiñan aire e a súa cor era vermella escura. O estómago contiña líquido amniótico e o corazón presentaba as paredes moi grosas. Concluímos, polo tanto, que morreu antes de nacer. Por outra banda, analizamos o seu sangue, extraémolo e dispuxémolo sobre un portaobxectos. Encima colocamos o cubreobxectos e procedemos a observalo nun microscopio. Glóbulos vermellos, neutrófilos, macrófagos mesturábanse neste fluido. Todo parecía normal. Optamos, ademais, por analizar un pelo do animal. Ao microscopio comprobamos que, en principio, todo estaba en orden. Caso resolto? Chegounos o corpo dunha cadeliña. O seu nome era Pepa. Presentaba un tumor na mama. Extraémolo e conservámolo en formol. Posteriormente tallamos un anaco e metémolo nun cassette. Unha máquina encargouse de deshidratalo sometendo alcohol. Utilizamos parafina para fixalo nun bloque facilmente manipulável. Cortámolo en láminas dunhas poucas micras de grosor. Colocámolo nun portaobxectos e tinguímolo para posteriormente examinalo. Somos uns cracks. Caso de última hora. Atopáronse vértebras dun peixe nun antigo mercado romano. Os nosos científicos descubriron que era bacallau, un peixe consumido xa desde a antigüedade. Canto traballo teñen os nosos científicos? Descubriuse que o porco non tivo unha morte natural, senón que foi asesinado polo temido Noel Lorenzo Fernández. Xa non quero ser do CSI.